Mencionamos o Camiño de Santiago como unha experiencia única no mundo, xeradora de riqueza e que dende hai séculos atrae xente a Compostela. Podería a macrocelulosa prexudicar este próspero emprendemento? Ninguén mellor para responder a isto que o presidente da Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago, AGACS. Nós estamos en contra do proxecto de Altri, de feito fixemos alegacións ante Augas de Galicia e tamén ante a Consellería, porque consideramos que afecta gravemente non só ao Camiño de Santiago, sino, por suposto, a toda a área de Pala, afecta a dúas etapas de forma clave en o Camiño. O proxecto que hai é puñeron os árbores que protexerían en parte a visión a 2 kilómetros que vai afectar, pero nós pensamos que iso non é a causa principal da oposición. O Camiño afectalle non só a todo o Camiño francés, porque efectivamente que van facer os peregrinos, sobre todo de fora de Galicia? Pois que van a elixir outras alternativas, non van a facer o Camiño francés. O turismo cultural, religioso dos Camiños de Santiago, que son un motor do produto interior bruto de Galicia, vai se vir afectado, non? E entón, como se incorpora nos discursos o turismo como unha arma de defensa da comunidade, o turismo como un modo de vivir. É dicir, non somos só agricultores, non só somos fillos e netos de agricultores, estamos nos convertindo, como pasar do tempo, en turistores, no que eu chamo turistores. E iso tamén ten un orgullo nos locais. Fixados, o Concello de Palas de Rei, neste momento, é un dos concellos dos municipios do Estado español que ten máis camas por habitante. Hai máis de 30 albergues neste momento, con redistribución de riqueza familiar, non son albergues feitos por capitais multinacionais e extranacionais que van a extractivismo, non. Tamén hai algúns casos de fora, pero non, é redistribución da riqueza.